Capitalismo, ahorro y trabajo duro. ¿Es bueno la liberalización del sector, la apertura? A mí pareceme ben, porque además, sea bo ou sea malo, é inevitable. Eu lembro cando, por exemplo, os músicos intentaron retrasar a que chegara a FM e conseguiron retrasarla 20 anos, pero ao final tiveron que a FM impúsose. Os músicos protestaron tamén, por exemplo, no momento contra os discos, porque lles quitaban traballo. Ao final houve traballo para todos. Eu digo, eu sou moi optimista con a colonización e creo que o sector do taxi vai salir mellorado, e na que parece que a corto plazo, non, vai salir moi mellorado con este tipo de medidas. Que, repito, nos gusten ou non, a mellor se podemos discutirlos despois, pero que son inevitables. Enseguida las vamos a discutir. Manuel Sánchez Quindivil, presidente da Federación Gallega del Taxi. Hola, Manuel. Hola, Manuel, buenas tardes. ¿Beneficia la liberalización? Bueno, ¿Es positiva? bajo nuestro punto de vista, evidentemente que no. Porque, vamos a ver, las cosas inclusive se podrían aceptar un poco los cambios, pero paulatinamente, no así de golpe, ¿no? Consideramos que en este momento hacerle al compañero este cambio brusco, pues no. Uno, que nosotros no hemos pensado nunca en ello, es en primer lugar. Y en segundo lugar, nos parece una medida desproporcionada, realmente. Miguel, ¿por qué decías que puede ser positiva esa apertura? Positivo porque vai mellorar moito o sector do taxi. O sector do taxi foi un sector históricamente, en España, por exemplo, desde o final da Guerra Civil, foi un sector moi protegido, con un número de licencias limitado, con unhas especificacións técnicas que tamén impón os costes moi grandes ao taxista, e que impide modular o servicio. E o servicio de transporte, que non vai desaparecer nunca, pode ser modulado. Pode ser modulado, por exemplo, cando eu viaxo, me gusta ver, por exemplo, que podo negociar o precio co taxista. Eu teño feito en Estados Unidos, negociando, é dicir, vamos 4, meto quanto nos levas e tal, e falas con uns e falas con outros. Podes modularlo, podes modular incluso o tempo. Mira, se vai máis, se das unha volta e esperas, levoche máis barato e tal. Que se pode modular en calidad. Eu cando viaxo tamén veo que en moitos sitios do mundo hai moitas compañías de taxi, cada unha con cor, e que son unhas como de máis calidade coas outras, e según, por exemplo, no aeropuerto, así dices que quero un taxi de tal calidade, tancho un taxi de tal calidade, dacho un taxi con un chofer que te acompañe con guía, ou outros que, digamos, que máis ruín. E eso escolles ti según queiras. E despois se poden usar para outro tipo de cousas. Non sabemos as aplicacións aínda que se poden desenvolver a través desse tipo de aplicacións, pero, repito, ademais, é que inevitable, no senso de que, que me impide a min ter unha lista de WhatsApp con os amigos e dime, lévame. Non, que en vez de ser unha lista de 10, que sean de 10.000, non? E quen vai para ali, quen vai para lá. Que eso, pois digo que é inevitable, pero o sector vai vir moi ben. Primeiro porque hai competencia, van mellorar o servicio. E, sobre todo, teñen máis sitios a donde ir. Se, por exemplo, un taxista de ahora non está contento con a súa empresa, acabamos de comentarlo agora, voume para Cabify, voume para tal e ali tal. E vai ser así. Nos guste ou non nos guste. E creo que van salir ganando e vai ser un sector moito máis rico que vai permitir atraer unha clientela que non vai. Por exemplo, moita xente agora desiste do taxi porque é moi caro. Para un rapaz ou así é unha cousa relativamente cara. De esa forma, o rapaz empeza a usar taxi como vai a cousa con outros sitios do mundo. O sea, o negocio vailles mellorar, ainda que parezca que non. Igual que falaba antes da música. A música, ao principio, se queixaban, pero despois houve traballo para moitos máis músicos. Houve unha industria da música tal que crearon un montón de bandas, un montón de grupos e traballaron todos igual. Que pasa, claro, hai uns costes de transición. O coste de transición que despois podemos discutir é que estes moitos señores efectivamente pagaron unha licencia. Pagaron unha licencia e hai que devolverlla. En Australia, por exemplo, liberalizaron o taxi por completo, pero transitoriamente danlle unha tarifa dun euro durante unha serie de anos para recomprar as tarifas aos taxistas. E cando acaben de recomprarlas, devolvenllo, liberalizan o sector. Vamos a ver, fórmulas hai moitas. Sí. En canto ao tema do servicio, eu lle podo dicir unha cousa. Na cidade onde vivimos, na Coruña, en Vigo, calquer ciudadano pode chamar a mesma aplicación que pode chamar Cabify ou calquer outra empresa, pedindo na aplicación o coche deseado. Ve un coche adaptado, un monovolumen, un coche grande, coche pequeno, contratalo inclusive para tal hora, reservalo, facer o que queira, non? O cidadano xe ten moitas modalidades para pedir un taxi tamén na cidade con que vive, non? O taxi, como todo, evidentemente, non digo que non teña que mellorar todavía en certas cousas, inclusive os vehículos, proporcionar uns vehículos adaptados ao mellor ao consumo dese servicio, pero o que sí é que entendemos que isto é unha forma de presionar un colectivo que está bastante desprotegido, que se é moi numeroso, un día pola mañán despertan e parece que todo o mundo quere vivir do transporte, do colectivo do taxi, non? Cando o taxi tiña unha cantidad de clientes que o estuvo cuidando mentre que eses non existiron. E agora vamos a sacar todas estas innovacións para perjudicar ao taxista, non para beneficiar ao cidadano. O cidadano, cando colle un taxi, sabe que tarifa ten, porque está aprobada ben polo ayuntamiento, por todos os estamentos, non pode poñer unha tarifa a súa libre albedrío. Sí, pero que veo, por exemplo, que vos centrades moito a luita contra, digamos, estas aplicacións. Non
están feitas para atacar o taxi, vamos a ver, se esas aplicacións triunfan será por algo, darán algo que o taxi non dé, senón non tiña lógica que existira. E despois, que creo que o inimigo voso non identificado, porque o inimigo voso tamén é a administración. A administración subvenciona todo tipo de transportes que fan as competencias, subvenciona, ás veces deslealmente, todo tipo de transportes públicos que fan as competencias de forma... E contra eso non cargades tanto. Por exemplo, o metro, a mellor nas cidades grandes, tipo de cosas que son competencias moi os autobuses. Vamos a ver, nos cargamos contra toda a administración, evidentemente, que é a única que podemos cargar. Por exemplo, aquí vemos nas ciudades, cada día están facendo un plan de regularización de meter os autobuses na cidade cando non fai tantos anos que os hemos sacado. Tamén protestamos por eso, porque pasa que a veces somos un colectivo tan débil, porque económicamente non nos podemos dispoñer desas cantidades de dinero que pertencen a estas empresas, non? Entonces, nós protestamos, pero, bueno, moi relativamente, non? Sí, pero además, ahora, por esa competencia da taxes, vos, que ahora tedes apps tamén vos para taxi, que antes non as tiñas. Sí, bueno. Eso foi unha mellora. Fomos mellorando. Manuel, dicientes, Miguel, que cal é a clave de que estas novas plataformas estén acaparando o novo mercado? En que puido fallar o sector do taxi para que... Eu creo que non é fallar. Eu creo que viron unha opción tan libre, tan desprotegida, que dixeron, aquí estamos nós, non nos costa nada, porque non vamos a actuar. Pero en que compiten? No acceso ás novas tecnoloxías, nos prezos, na non, posibilidade... Non, non novas tecnoloxías, non, porque nós temos novas tecnoloxías. Nós podemos pedir un taxi por Taxi Clip, pide taxi, e ten a mesma aplicación que é eso. Entón, por que cree que pode ser unha ameaza? É dicir, se ofrecen o mesmo, nas mesmas condicións, no mesmo prezo... Bueno, porque a veces o cidadano tamén quere, non é porque teña un mal servicio, senón porque quere probar. Oye, pois mira, hai esta novedade, pois vamos a probar, a ver como funciona, non? Pero se proba e repite será por algo. Decir, que lle dá o outro que non lle dé o taxi? Porque o taxi é un sector que é conocido, que ten súa marca, os taxistas son amigos nosos, eu conozco moitos e quero moito, algúns son de confiar. Por que alguén vai renunciar por algo novo? Algo tendrá que dar, e iso que ten que ver o sector do taxi para cambiar, que non o veo mal. Cando se monta unha tienda, cando se monta un evento, pois para moita xente é un evento. Un chaval, pois, coller unha app, pois, chamar un taxi a esas plataformas, pois pode ser unha medida novedosa. É máis que a publicidade que se está facendo, pero vamos, non deixa de teles, en este caso, a Asociación de Taxis, exactamente igual. Pero o que pasa, claro, pois como non podemos facer esa publicidade porque non dispoñemos dese nivel económico, pois encontramos con esas circunstancias. Sí, pero, a ver, alguén que abra unha mercería ou abra unha zapatería non veo que pague 100.000 euros de licencia. Canto custa unha licencia de taxi, máis ou menos? Nadie compra unha licencia para negocios, non quero como medida de supervivencia. Por que? Tuvo unha empresa, cerrou, se encontra con unha edad un pouco avanzada e dice, pois eu, miro, en vez de estar chamando ás portas para que me den traballo, invirto nunha licencia, traballo, cando terminen os meus fillos e eu me ten jubil, pois vos vou a deixar e punto. Pero para negocios xe nadie compra unha licencia de taxi. Eso para mí é o principal problema da... 100.000 euros, en torno a 100.000 euros? Sí, 120, 130, aproximadamente. Se digo, se abro unha mercería, se abro unha zapatería, se abro cualquier outro comercio, non pago unha licencia administrativa ou que me den para abrir a cosa, pero non pago unha licencia a maiores. O sea, non hai un mercado, digamos, de licencias. Se hai un mercado de licencias é porque ese sector ten que rendir unha renta a maiores que compensa esa licencia. O sea, económicamente ten que... O beneficio ten que compensar esa licencia. E iso por qué? É dicir, que beneficio ten que dar o taxi entonces para poder amortizar esa licencia? E por que está regulado? Aceptaría, por exemplo, un sistema no que cualquier persona ou cualquier coche que tuvera as características mínimas así que pudera entrar, igual que se pode entrar nunha mercería, igual que se pode entrar nun bar, igual que se pode entrar nun outro sector ou non? Esa é a diferencia. Bueno, pero vamos a ver, a mesma administración foi a que regulou eso. Sí. Claro, non é o culpa do taxista agora, non? Pois digo, que a loita contra que ten que ser? A loita ten que ser contra a administración, por non coller medidas protectoras do que ela creou. Claro, pero que Manuel lo di para generar máis medidas protectoras. Claro, ti estás dicindo no sentido contrario, claro. que para retirarlas, ¿no? Tampouco calquera pode abrir unha farmacia, un stand, ou unha administración de lotería, por exemplo. Son sectores privilexiados, son os mismos, pero unha mercería, un bar, un xornal incluso. O xornal, por exemplo, estamos nun medio de origen xornalístico, foi durísimamente afectado polos novos medios, e non veo que prohibiendo que haya novas páxinas de internet para facer a competencia e cosas polo estilo. Pero ao final o sector evolúe e cambia, e o taxi evolucionará e cambiará. Por iso digo que non vai quedar outra alternativa. E saldrades ganando vos. En a que parece que non a corto plazo. Quen vai ganar é o cliente, non cabe dúda. O cliente, claro. E vos tamén. E nós queremos tamén que gane o cliente, que non perda o cliente sempre. Non, o cliente non ten por que perder. O que sí que nós, en certos aspectos, ao mellor temos que mellorar o noso servicio, pois seguramente temos que melloralo. E a administración tamén ten que... por exemplo, a administración tamén ten que velar por esa regulación e por esa mellora. Porque é responsable, ao fin e ao cabo, de que eso estea perfecto, non? De que un taxi estea perfecto, que estea en condicións.
que estea suficientemente limpio, que a persona que vai dentro do taxi estea suficientemente aseada, que está traballando ao público, que se den conta. En eso sí que temos que mellorar o mellor no servicio. Eso me refería con modular, os taxis son moi decentes, é verdad. A mellor demasiado decentes. Mira o que digo, a mellor eu quero que me leven á casa, non quero eu andar con moitas sofisticacións de lujo. A mellor se fora a miña boda, unha cosa así... Non, hombre, unhas condicións, digo eu... No, pero é que a mellor non as quero eu, quero que me lévame punto, quanto conta. E estou disposto a modular un precio, mira, lévoche por 2 euros, vale? Pero vamos a ver. Porque senón non subo en taxi, é que vos pensar, é que todo o mundo subiría no taxi, non sube no taxi a partir dun determinado nivel de renta, é dicir, xente que ahora que está excluída do taxi. Eu digo que con outros sistemas moita xente vai entrar no taxi, porque o taxi vai ser distinto. Non vai ser o taxi que temos o habitual, que dunha persona só de 3 plazas esperando unha cola, sino que habrá moitas cosas. Eu, en moitos países, isto que ahora chaman Uberpool, saben en moitos países. Eu estuve en México e o taxista va collendo xente no taxi polo camiño. Despois partíamos o precio. Non me preocupaba, era máis... Taxe a demanda, non? Era modulado. A cuestión do prezo, hai unha tarificación, evidentemente, decías antes do taxi, decir, o taxista non pode cobrar o que lle dé a gana. Nós non podemos cobrar o que lle dé a gana, nin poñernos a negociar con clientes, é evidente. Pode flexibilizarse ou é difícil? Pero deberíamos, pero como deberíamos se non temos esa posibilidade? Debería que ben cuidado, que podas pedir máis, que iso é un problema que hai. Aquí o taxi, aquí en taxi en Galicia, ou cando collo o taxi, dá igual que colles un coche así bo como que tes ti unha cousa así, non? Supoño que tes que? Non, porque hai taxistas que teñen coches vos, que os veo, cuidan... Pero a tarifa, volvemos ao mismo, a tarifa sigue sendo a mesma. E hai coches ainda sendo que están no mínimo, que cumplen o mínimo presuposto. Pero aí está a diferencia. A tarifa sigue sendo a mesma. Que por un que por outro. E non vas apretado, vas ali casi ninguén trae as maletas, e no outro vas como un señor. Porque a tarifa, sigo dicindo que siga sendo a mesma para todos. Pero claro, ao principio vos de primeiro chegado, primeiro servido. Hai que coller o primeiro da cola. Casi toca o primeiro da cola. Tampouco vai a ser así, iso vamos a modificar. A partir de que salga o reglamento xa se pode coller hasta o terceiro. Claro, pero es que eso é ideal. Mira, a mí me gusta que el coche, ¿cuánto costa? Como eu teño feito, é dicir, ¿cuánto costas ti? Pois negociábase e pagábase. Eu creo que tamén unha cuestión de tarifas. O non pode ser que vaya a Madrid e sea máis caro o taxi co avión. Que me pasa moitas veces. Dicir, que precisamente por non adaptarse. Pero claro, o avión multiplica o tempo, igual que a aviación cambiou. Vale, pois a mellor vas un vuelo máis ruín, vas ali apretado como unha sardiña, pero vas ali o que queres e non gastar moito. A veces, se tes un viaxe largo, pues pagas máis por ir unhas pernas estiradas, así, pero xa decido o cliente a ganas que ten. Pero se adaptou e foi cambiando e modulando, precisamente porque non estaba tan protegido. Pero sigue habendo avións, e non só eso, que a xente cada vez voa máis. Eso que trato de facer ver, que a xente cada vez voa máis, precisamente por ese tipo de precio, e voa en todo, desde o caro hasta o barato. O taxi chegas ao aeroporto é unha cousa absolutamente estándar, non podes modular nin primeira fila, nin segunda, nin cosa por estilo, tes que coller o primeiro que hai, e iso que vai cambiar, para ben. Pero eso pasa o seguinte, por que baixaron as tarifas dos avións, en general? Porque hai moito máis movimento. Pero o movimento porque se baixaron as tarifas moito máis clientela. Nós, se, por exemplo, non paráramos nunca na parada, tuvéssemos sempre movéndose con clientes, podríamos baixar tamén a tarifa moito máis. Tamén o movimento ensendra o precio. Cando o avión a Madrid costaba 600 euros, que non me acordo eu. Sí. Casi nadie viaxaba, había un bo día. Ahora, desde Santiago hai 3 voos ou 4 voos ao día, de Vigo outros 3, de Coruña outros 3. Vai a Madrid, ou antes non quería ir a Madrid, ahora vai. No, ahora, como é barato, vai. E o taxi pasará algo semellante. E optimizaredes incluso mellor, con estas aplicacións, optimizaredes mellor o tempo, estaredes menos tempo parados, porque estaredes sempre en movimento. O mellor, tedes que asustar as tarifas. Ou non, dependendo das horas. É que por eso os puñemos así. Por eso poñemos as aplicacións. Hai unha paradoja que os quero plantear. Manuel decía, hai que quitar taxis de la calle. No hay que llevar más taxis a la calle, hay que quitarlos, porque hay muchas licencias en proporción a las que debería haber. Vamos a ver, Coruña y Vigo concretamente ya son ciudades que ya por sí solas tienen excesivo número de licencias. Digo, pero por ejemplo, en Coruña 520... Digo, es curioso porque sobran, ¿vale? Sí, claro. Y sin embargo, entrando más al mercado, se compite, ¿no? Porque vienen a competir sin ningún costo. Una persona, por el precio de la licencia. Claro, simplemente por el precio del coche. Ahora te hacen la competencia precisamente en estas ciudades, que es donde seguramente se van a implantar primero, sin costo ninguno excepto el coche. Compran el coche que quieren y no tienen que gastar ni el taxímetro, ni ITVs, ni reconocimientos del ayuntamiento, ni nada. Se ponen a trabajar y punto. No tienen ningún otro gasto. A ver, non estou de acordo con de quitar taxis. Repito polo que estaba dicindo antes. É como se dixemos, hai que quitar avións de lavacolla. Non porque hai moitos avións de lavacolla, así non, así as compañías que hai. Ten que haber os que haya,
e de moitas formas distintas. A ver, o sector do taxi non vai desaparecer nunca, por exemplo, frente a outros sectores. Por exemplo, a economía digital, por exemplo, as agencias de viaxes deu un golpe de morte, porque é un intermediario que está, digamos, tocado porque a xente xa saca o billete directamente. O taxi non. A prensa, a xente pode ler en internet. O taxi non, porque a xente vai haber necesidade de xente que transporte. O sea, ti, o mellor, traballas con nome de taxi, pero o mellor ti eres Cabify o día de mañán, ou eres Uber, ou eres da marca Manuel, ou que sea así. Non me vai dar tempo. No, pero pode ser perfectamente, porque que ti podes montar como en muchos países unha compañía de taxis que compiten entre sí en calidad, por colores, cosas polo estilo, e veo que se ganan a vida ben, e veo que incluso as compañías de vuelo barato e as compañías todas ganan diñeiro, todas, non veo eu que perdan diñeiro por vender billetes de avión tan baratas, mas se ves as listas son persoas que ganan moito diñeiro simplemente porque ganan menos por viaxe, pero fan máis viaxes. E iso vos vai pasar a vos, e vai de ganar máis. Se está pensado unha K900 é porque está feito un estudio que debe ser unha licencia de taxi K900 ciudadanos. E se aquí o sobrepasamos, casi o doblamos... Aquí en todas partes, prácticamente. Claro, no, en Galicia solamente Coruña e Vigo. As cidades. Son as cidades que o superan. Os outros están máis ou menos no mesmo baremo. O que comentabas ti fai un rato, pagas a licencia, pagas isto, pagas o outro, empezas a facer as revisións antes de empezar a traballar, e montar taxímetros, e montar novas aplicacións, claro, xa tes metido nun gasto enorme antes de empezar a traballar. Cando o outro non o fai nada, Por eso o que tens que combatir é quen vos regula, é quen vos dá todo ese tipo de costes, non a quen vos fai a competencia. A competencia que máis sodes vos. Repito, que antes decías ben que moitos de Cabify de cosas son antigos do taxi. Sí, xente que se foi do taxi agora a traballar. Porque como pasa en outros sectores, aquí na Voz, uns pasan por Faro de Vigo, outros pasan para a región, e estamos todos traballando en todos. Eu traballei na Universidade de Santiago, estuve na de Coruña, para mí foi bo que houbera varias universidades, que puden optar eu varios sitios. E aquí será algo semellante. Tendredes varias compañías, habrá Cabify, pero tendredes a vos, será tal, e operaredes con servicios. E o que se trata non é só de manter os clientes. Dicías que o número de clientes é fixo. Eso é relativo. Sí que hai unha población, pero porque hai moita xente que non usa o taxi. E aí non temos que ver. Porque, por exemplo, o Concello subvenciona sistemáticamente a colectivos enteros o viaxe en autobús ou cosa polo estilo. Contra eso, por exemplo, a mí me parece que porque hai que subvencionar ya aos jóvenes ou a determinados colectivos, independentemente que sean ricos ou sean pobres, hai que subvencionarlles o autobús. Estou de acordo. Non? Eso é competencia tamén contra vos. Ese servicio podes facelo vos perfectamente. Pero si facemos saber o que pasa que, bueno... Se un rapaz lle dices, podes vir tal e montamos aquí a 3 euros cada un, e vos tedes traballo sempre. Nos vemos que cantidad de fines de semana a xente joven, comparto o taxi, 3 ou 4, van ao lugar, e que pode ser diario. Ou para levar menos a escola, cosas polo estilo. Hai moitos servicios que o taxi pode facer. Hai que modularse, especializarse, habrá uns coches especializados para cada cosa. Vai nun autobús que paga unha subvención dun autobús enorme para levar 4 nenos. Claro, o autobús non está modulado, eso podía facer un taxi, por exemplo. Eso creo que hai que luitar. E creo que por eso vai a ir. Ao mellor non se ve, estamos acostumbrados a isto, e supoño que a todo o mundo nos molesta a competencia e non me vou a excluir. Pero tuve que aprender a usar as... Nós temos competencias parecidas na universidade, temos universidades gratuitas, temos Coursera, Academia Khan, que dan títulos por internet, ti sigues clases enteiras por internet gratis e te fan un examen online e danche un título que é reconocido xa en algúns países. A competencia eu teño que asumila, agora non me ven, pero sei que esa competencia a teño e vou a tela. Me guste ou non me guste. Entón, eu estou aprendendo a dar clases online, na que me coste e tal, estou aprendendo a usar as ferrallas, a ferramenta moderna e tal. Pero teño que meterme, non podo quedarme oxidado, porque xa estou vendo que en América están facendo eso e que chega aquí vai tardar 4 meses. Nós tamén a temos, pero non quer decir que estemos contentos con ela. Claro, porque é como estar contento con a electricidade os fabricantes de velas, os fabricantes de velas protestaron por a luz, claro, non é normal. Temos que marchar, moi interesante. Non sei se queres engadir algo, a ver que sae desa reunión de mañá, da que estamos pendentes en Madrid. Hombre, eu espero que vamos a ver. O problema máis grande dos compañeros en este momento é esa incertidumbre que é precisamente estas situacións, non? Porque doxe para mañá non se pode cambiar un mercado, non se pode cambiar unha forma de pensar dun ciudadano que colle unha licencia, que se ponga a traballar con un criterio e aos 15 días lle cambiaron totalmente de idea. Eu non digo que non teñamos que aceptar certos cambios, pero regulados, é certo, non? Se temos regulado a lei que estaba regulado 1:30, de golpe, dun día para outro non se pode deixar a libre albedrío e encontrarnos cas que Dios dé, porque tampouco sei as que están solicitadas, nadie o sabe, as que están solicitadas realmente. Os tribunales cada día están alargando o número de licencias de VTCs, e claro, tampouco sabemos nada. Pois mirar para Australia, a ver como están facendo ali, e ese é o vosso futuro, e o futuro deles non é malo, e o vosso non será malo. Pero o noso é máis pequeno, Que? O noso territorio para traballar é máis pequeno. Non, pero que dicir que eles operan en cidades tamén. O futuro non é malo. Todo doe, claro. Vamos a ver. Eu tamén tuve que aprender a... Temos que marchar, eu estou de acordo que o taxi non vai a desaparecer, evidentemente, Nunca, pero bueno, pode mellorar. Manuel, moitísimas gracias por acompañarnos.